Buenos días, yo soy Tiziana. Muchas gracias por colaborar en este proyecto. Vamos a empezar la entrevista con una breve introducción. Damos la bienvenida al profesor Jorge Mira, físico y profesor en la USC. Se licenció en Física en 1991. Actualmente es catedrático del área del electromagnetismo del Departamento de Física Aplicada en la Universidad de Santiago de Compostela. Ha escrito artículos en numerosas revistas científicas, como Physics Today, Nature o Nature Research, además de una gran cantidad de artículos y trabajos de divulgación, algo en lo que empezó a participar a finales de los años 90, tanto en radio como en prensa y televisión. Sabemos que está investigando sobre a COVID-19. Que relación ten a física co coronavirus? Pois bastante, porque o coronavirus móvese infectando persoas e pasa dunha persoa a outra. E cando un ve a poboación total dun país, por exemplo, que ten millóns de persoas, como é España, todo ese conxunto de persoas son como se foran un enxambre de formigas. E podemos considerar que cada persona é un punto que está relacionada cos outros puntos. Isto creo que se chama unha rede. Para ver o mecanismo mediante o cal un virus circula por unha rede, fai falta moita física. E os físicos o que facemos é predicir como se moven os virus polas redes, sea unha rede informática ou sea unha rede de personas, porque facemos contas e facemos matemáticas para intentar predicir como vai evolucionar ese virus, a canta xente vai infectar ao longo do tempo. De que modo estivo participando na Facultade de Física na USC en elaboración de algún estudo para explicar como se propaga a enfermidade e como se pode frenar colaborando con algún organismo oficial, como por exemplo a Consellería de Sanidade ou algún outro, e como ha sido a experiencia? Bueno, o mecanismo é que, por exemplo, na primeira vaga, na primeira onda, o virus circulou dunha maneira que se representaba bastante ben coas ecuacións que máis ou menos deseñamos, non? Entón, isto permitiunos a principios de marzo, cando aínda non había máis que uns poucos infectados en Galicia, dicir que o máximo pico da pandemia ia ocorrer a principios de abril, como así aconteceu. Que pasou? Que avisamos cun mes de antelación. E sabendo como afectaba ese virus, tamén se puido predicir cantos enfermos iban poñer moi malos e tiñan que ir ás unidades de cuidados intensivos, as que se chaman UCIs. E iso tamén foi moi importante, porque o número de xente que enfermou moi gravemente era casi tanta como a todas as camas que había de UCI en Galicia. E houve que facer moita planificación. Entón, estes avisos feitos por físicos e matemáticos foron moi importantes porque permitiron as autoridades ir adiantando o traballo para que despois non quedaran desbordadas. Vale? Entonces, cando se toman decisións políticas ou decisións sanitarias, é importante aos políticos saber como vai ir avanzando a pandemia, pois dentro de 15 días, dentro dun mes, vale? Entón, por iso é importante. E nós, 4 dos membros do proxecto que eu dirixo un proxecto de investigación en Galicia, que é o único que está financiado polo Goberno de España, pois 4 dos membros dese proxecto fomos asesores do Goberno da Xunta de Galicia, precisamente para dicirlles estas cousas, non? E fomolo durante os primeiros meses da pandemia, de marzo a maio. Xa que vostede é físico, de que maneira cree que axuda a sociedade para entender a pandemia? Bueno, cando un ten un fenómeno como este, dunha infección tan acusada, un aprende que a maneira na que a pandemia se difunde non depende só do virus, sino que tamén depende da responsabilidade da xente e da maneira na que a xente se comporta. Entón, se a xente ten medo e fai caso ás recomendacións, o virus non se propaga, pero se a xente pasa de todo e non fai caso, o virus propagase moito. Co cal, nós, unha das variantes que temos neste proxecto noso é intentar investigar como é a actitude social da xente, é dicir, a través de redes sociales imos intuindo se a xente está en plan pasota
ou en plan responsable. Entonces, imos vendo se a xente está máis pasota ou se a sociedade está máis responsable, podemos intuir se a pandemia vai a ir moi a peor ou se vai a mellorar. Ten unha ampla experiencia en investigación no campo da física. Como se recollen os datos dos casos do coronavirus para logo contalos? Que resultados poden ofrecernos? Bueno, hai algo que é moi curioso, porque o coronavirus ao principio comportábase tal e como anticipaban unhas ecuacións clásicas, non? Por qué? Porque a xente non sabía nada disto, a xente non tiña mascarillas, a xente estaba coa súa vida normal, e aí o virus circulaba dunha maneira natural. Pero agora é moito máis complicado. Por qué? Porque a xente ve os informativos, e se ve que sube, a xente asústase, se de repente ve que baixa un pouco, a xente deixa de asustarse, hai normativas moi diferentes en diferentes lugares, e polo tanto, as persoas, digamos, xa están movéndose dunha maneira moi diferente, e é dificilísimo agora anticiparse. De feito, unha das conclusións ás que estamos chegando é que predicir o curso do coronavirus é casi como predicir o tempo. Se me preguntas que tempo vai facer na Praza do Obradoiro a mediados de xuño, eu non che podo responder, nin ninguén che pode responder, ningún físico che pode responder. Dirache, se queres saber o tempo que vai facer a mediados de xuño no Obradoiro, pregúntame unha semana antes de mediados de xuño, e aí digo, pois co coronavirus vai pasar o mesmo. Ao día de hoxe, é totalmente imposible facer predicións, é imposible facer predicións, vou aquí a desiniciar isto, é imposible facer predicións a medio plazo ou largo plazo, non? Dito isto, algo que tamén se pode ver é que a cantidade de persoas que están vacinadas aumenta moito, e tamén a cantidade de persoas que foron xa enfermas, é dicir, ex-enfermos e enfermos, é moi alta xa en España. De feito, a finais de decembro, xa había, ao mellor, pois, unha 10ª parte da población española infectada. E había zonas en Madrid nas que o 30% fora infectado. Isto foi a finais de novembro. Hoxe, que pasaron 4 meses, pois, bueno, a cantidade de persoas que foron infectadas en España e se lle suma a xente vacinada, pois fai que, ao mellor, prácticamente a metade do país xa este ou vacinada ou foi enferma, co cal xa non queda máis que a mitad por enfermar, co cal, como agora o virus ten menos personas as que atacar, o virus ahora circula máis lento. E, de feito, estamos vendo que, aínda que hai sitios onde, por exemplo, en Madrid, a xente pois non se comporta o tempo con cuidado, en Madrid non se dispara demasiado a pandemia. Por qué? Porque xa hai moitísima xente que a pasou e moitísima xente vacinada, polo tanto, o virus non ten xente na que prender. É bastante probable que nun futuro haxa máis pandemias. Según a súa experiencia neste estudo, como se podría mellorar a xestión dende o punto de vista dun físico? Bueno, pois xa co que aprendemos agora mellorase moito, vale? Porque isto xa é importante, xa están claras moitas cousas. Primeiro que está claro é que o ser humano está destruindo o medio natural dunha maneira sin precedentes, e destruir ese medio natural fai que certas pragas do medio salvaxe pois rompan a barreira que nos aillaba de nós e nos pasen a nós. Isto é a primeira lectura. A segunda é que agora o mundo aprendeu que este tipo de cousas son reais e poden pasar, co cal ten que prepararse. E a terceira é que a ciencia avanzou moitísimo grazas a isto. Por exemplo, o das vacinas, as vacinas estas novas de Pfizer e Moderna, están baseadas en base a un mecanismo chamado de ARN mensaxeiro. A señora que inventou isto vai ser premio Nobel posiblemente pronto. Isto é un adianto moi espectacular, porque vai permitir facer un ataque contra moitas enfermidades dunha maneira que antes nunca se fixera. Nunca se fixera antes unha vacina como a de Pfizer ou a de Moderna. E isto, ademais, é un mecanismo de vacinación que pode ser aplicable a outros problemas. O cal, vai haber un grandísimo adianto na saúde, no tratamento da saúde, gracias a todo isto. E, ademais, temos que ter en conta que a tecnoloxía sofisticouse moitísimo. O coronavirus, se o vedes nas fotos, é como se fora unha boliña con pelo pincho. Vale?
Esas fotos que vedes son fotos feitas cunha técnica chamada de criomicroscopía electrónica. E esa técnica non estivo perfilada ata o ano 2013. É dicir, se nos chega a pillar a pandemia antes do ano 2013, non poderíamos ter visto ese virus como vemos, e, sobre todo, non teríamos visto como é o mecanismo de ataque do virus ao corpo humano, porque o virus, con 2 pinchos, entra nas células. E iso viuse grazas a ese criomicroscopio. Entón, vemos como realmente a ciencia e a tecnoloxía progresaron moitísimo, e grazas a iso estamos respondendo dunha maneira extraordinariamente boa, e isto pois, vai facer que melloremos moitísimo o noso tratamento. Se isto nos chega a pasar fai 10 ou 20 anos, isto teria sido un desastre. Pasando agora á súa experiencia como profesor da universidade, de que modo influyó o confinamento a causa do coronavirus no rendimento académico dos estudantes e no seu propio como docente? Agora, que estábamos nunha época na que había pantallas, a xente empeza a valorar moito máis a presencialidade, non? Que ao principio parecía un pouco de chiste, o mellor, ter as clases por rede, pero agora cada vez se ve máis, a xente está saturada das pantallas, ten claro, e hai un consenso nisto, que a docencia online non pode sustituir a docencia presencial, non? Entonces, eu témome que ao mellor na docencia dos estudiantes pois houve unha certa caída da comprensión, porque claro, estar nunha pantalla tantas e tantas horas acaba agotando, non? Nós somos animales que estamos preparados para estar interaccionando con personas cara a cara, non a través dunha pantalla. Eu estou falando mirando para un moble, non? Eu teño unha pantalla que é un moble, e vos estades me vendo tamén aí, pintado nun moble. Despois de todo, non me estades vendo a mí, estades vendo un moble que ten unhas patas, que ten uns cables, que ten un marco de pasta, de plástico, ten un cristal, e aparecen unhas manchas que son eu, pero iso non é unha persoa, non? Entón, o noso corpo está acostumbrado a iso, co cal, témome que puida haber algún tipo de caída de comprensión, pero, bueno, hai que aprender, hai que coller a parte positiva, e isto permitiu, pois, pensar noutro tipo de modos de enseñanza. Eu tive que reformar a miña docencia, e espero que isto sexa para ben, e que no futuro pois, aprendamos destas novas técnicas que estamos tendo agora. Por que non están todas as farmacéuticas facendo a mesma vacina, a de ARN mensaxeiro? Porque facer unha vacina é un proceso moi complexo que involucra moitos científicos e moitas ideas, esas empresas teñen que pagar ao seu persoal e aos seus científicos, non? Entón, as empresas fan iso e o seu resultado protéxeno co que se chama unha patente. Cando unha empresa de investigación crea un produto, esa empresa tivo que pagar cartos aos seus empleados para facer iso. Entón, claro, ese produto, esa idea, é propiedade da farmacéutica. Entón, fai ese produto para despois vendelo, non? É unha empresa que fabrica cousas para vendelas, para ter cartos, para pagarlle a súa xente, para ter o seu beneficio. Entón, que pasa? Que cada empresa fai o seu traballo, crea o seu produto como se fora unha empresa que fabrica coches, non? Pois unha empresa que fabrica coches, diseña o seu propio coche, construye o seu propio coche, e ese coche só pode fabricar esa empresa, porque o pensou esa empresa, o traballou esa empresa, co cal outra empresa non pode construir o mesmo tipo de coche, porque eso sería un delito de plagio, non? Porque estaría roubando a idea de outra empresa. Entón, coas farmacéuticas pasa o mesmo. Cada empresa ten os seus científicos que colaboran coas universidades, cada unha fai un produto e vende-o. Entón, as empresas non poden fabricar todas o produto de todas, porque estarían roubando a idea ás outras empresas de aí. Dito isto, tamén é certo que cando hai unha emerxencia, estáse contemplando cada vez máis a posibilidade de que se permita abrir para que todas as farmacéuticas podan facer todas as vacunas, non? Eso sería máis rápido, pero habría que solucionar o problema de como se recompensa a persoas que diseñaron iso, non? Fixeron un traballo, hai que pagarlo. E por que non nos obrigan o goberno para acabar entás a pandemia? Porque o goberno pode obrigar cousas, pero si ti tes unha casa ou ti tes unha empresa, ti és dono desa empresa, o sea, vivimos nun mundo que recoñece a propiedade privada.
É dicir, ti tes unha casa e non pode vir o goberno a dicirche que te sales da tua casa e que lle des a outra persona. Se ti tes unha empresa, non pode vir o goberno a dicirche que deixes a tua empresa que te poñas a facer outra cosa, non pode facer iso, porque hai que recoñecer a propiedade privada, non? Personas que invertiron uns cartos, arriscan os seus cartos e teñen dereito a ganar cartos, non? Entonces, non é fácil que un goberno obrigue a unha empresa a facer algo que a empresa non quere. Do mesmo modo que o goberno non nos pode obrigar a nós a regalarlle as nosas cousas a alguén. Regalámoslle a nós se queremos, pero non nos pode vir o goberno a roubar nosas cousas e dicir que quere darlles a outra persona, non? Por outra parte, como afectou a pandemia a investigación, sobre todo a xóvenes investigadores? Bueno, eu creo que isto, falas dos xóvenes investigadores, como lle afectou aos xóvenes investigadores, non? Eu creo que todo este fenómeno puxo en valor a ciencia máis do que xa estaba, que tampouco era moito, e a xente agora empeza a apreciar os traballos dos científicos, e isto implica ver que en España había certas carencias porque non está habendo renovación pola xente moza, non? O sea, hai unha clase investigadora que xa ten unha certa idade, que está acomodada, pero esa clase investigadora necesita que se renove por abaixo, polas idades máis temprás, xente nova que investiguen, novos investigadores mozos. Entón, isto está facendo patente que as estruturas da investigación española eran bastante febles, sobre todo no que atinxe ao persoal, non? Non había persoas novas que renoven. Entón, eu espero que con isto se tome conciencia do que é a importancia da investigación e que se teña conciencia de que fai falla investigadores mozos para que entren no sistema. Como se poden fomentar as vocacións científicas desde as escolas, sobre todo as das rapazas? Bueno, eu non é que sexa moito de aleccionar a xente, eu creo que a base está no profesorado. Vale? O profesorado de primaria e secundaria é alguén que ten unha responsabilidade moi importante, ten a chave do futuro das persoas coas que está traballando, que son o alumnado. Entonces, a solución sempre ten que pasar polo profesorado. O profesorado, en función do que faga ou do que non faga, vai a facer que o alumnado sexa dunha maneira ou de outra. Eu acórdome, por exemplo, que había épocas nas cales o típico profesor de matemáticas, o profesor de matemáticas que ao mellor era moi duro ou que non o facía ben, e isto que creaba uns traumas na xente que facía que a xente escapara das matemáticas. Non? Isto ocorría moito na miña época. Entonces, isto demostra que para min as vocacións non... A mellor podemos falar que pode haber estrategias, buscar referentes. Bueno, pode ser, non? Que cando un ve que hai persoas que son referentes, por exemplo, un ve a un xogador ou unha xogadora de baloncesto, ou ve, por exemplo, a Ana Peleteiro ser atleta, e como ve a Ana Peleteiro ser atleta, pois quere ser atleta. Bueno, pode ser que isto axude, pero ese tipo de axudas, que poden ser importantes, non son nada comparado co traballo que fai o profesorado na aula. O traballo que fai o profesorado na aula é o 90% do que despois acabe sendo a vocación dunha persoa. O amor que transmite ese profesor, esa profesora, pola disciplina que imparte, é a que vai facer pegada no alumnado. E personalmente, como afectou o coronavirus o ritmo de traballo que levaba normalmente? Pois a mí multiplicou bastante. Xa son alguén que ten moitas liñas de traballo en paralelo, pero isto creoume unha liña máis. Eu traballaba xa, digamos, en predicir como se comportan as persoas, e iso, digamos, foi un pouco a adaptación do que estaba facendo ao que estou facendo agora tamén. E, bueno, o que fixo foi aumentar o meu traballo, claro, porque o que me fixo foi aumentar unha línea de investigación máis e, ao mesmo tempo, a parte docente, tiven que, como todos os compañeros, reformulala para adaptala a esta nova situación, co cal, pois, o que supuxo foi un incremento de traballo, tanto para min como para o vosso profesor, porque Alberto seguramente tamén tivo que facer máis traballo, non? E todos os profesores do IES Rosalía, porque tiveron que facer un traballo extra para adaptarse. Entón, isto foi unha carga de traballo a maiores para todo o mundo. Como divulgador, de que modo cree que estamos ben informados sobre as vacinas, as mutacións, etc. E como valora opinións de personaxes como Miguel Bosé ou Victoria Abril?
Pois a verdade é que non deixa de causarme espanto como en pleno século XXI poden aparecer estas cousas, non? Vivimos nunha sociedade aparentemente máis formada da historia, cunha cantidad de información disponible que é a maior da historia, co cal unha persona ten un acceso a información sen precedentes na historia. Pero ocorre que, paradoxalmente, mentres isto avanza, a sociedade pode crear grumos nos cales se ailla. Isto é un traballo que eu fixen tamén fai un par de anos, estudando como eso comporta a xente, e demostramos que, curiosamente, aínda que estamos nun mundo que se globaliza, por mor das redes sociais, unha persoa pode aillarse. Por qué? Porque se é unha persoa moi rara, antigamente, cando non había redes sociais, vivía no seu barrio, na súa vila, entón esa persoa non tiña ninguén raro como ela para, digamos, reafirmarse na súa idea, non? Entón, bueno, digamos que a comunidade que tiña ao seu redor, na súa aldea, pois acababa metendo en vereda. Pero agora non, como ahora como hai redes, un pirado na rede pode contactar con outros pirados. Entón, esos pirados fan un grumo de personas que fan que cada un deles se sinta como nunha especie de ambiente na que só recibe información de xente pirada como ela, todo o que lee é cousas que poñen a xente pirada como ela, e co cal aíllase. Este é un fenómeno novo, non? Tanto na información como na política, non? Que as redes e o mundo moderno pode crear burbullas de persoas que se aíllan do resto, fanse impermeables e realimentanse entre eles nas súas tolemias. E isto que está pasando é moi grave. O de Miguel Bosé e Víctor Avilé, tremendo, é increíble, non? Como realmente unha persoa, coas informacións que está vendo, coas evidencias que hai, pode decir este tipo de cousas. É un fenómeno que cada vez vai a medrar máis, e eu creo que en algún momento vai haber que tomar medidas, incluso legislativas, para actuar contra este tipo de cousas, porque moitas delas, evidentemente, baseanse en bulos que algunha xente consome, non? Ti soltas calquera bulo, por raro que sexa, digamos, difúndelo masivamente, e sempre vai haber unha pequena porcentaxe de persoas que cho crean. Isto funciona así, o sea, de cada 1000 persoas vai haber 10 que che fagan caso, por moito disparate que digas, non? Mirando cara atrás nos últimos meses, como foi e está sendo a experiencia para vostede de traballar sobre a COVID-19 e que lle aportou? Bueno, foi, digamos, estresante, porque, sobre todo, nas primeiras semanas estábamos forzados a dar certa resposta, non? Porque se nos pedía información. Entón, aí houve un pouco de agobio nos compañeiros que estaban nesa parte do proxecto, porque tiñan que subir arriba a ver ao conselleiro e a dicirlle que iba a pasar, non? Entonces, eran conscientes de que o que eles dixeran iba a afectar despois as medidas sanitarias. Iso era unha responsabilidade moi enorme, e había xente que incluso non dormía ben, vale, con esa responsabilidade, non? Entonces, eso, pois foi digamos, un golpe de responsabilidade que poucas veces tivéramos, non? Nese nivel, non? Porque despois toda a nosa investigación tampouco era que fora tan determinante a efecto inmediato. A partir de aí, porque hai un momento no cal te sintes orgulloso de ver como cousas que ti vas adiantando axudan de maneira casi directa, en curto prazo, a sociedade que te rodea, non? Normalmente, cando un investiga, o retorno que un encontra do que fai, ocorre a medio plazo ou a largo plazo, ou a veces nin ocorre. Pero aquí sí que vías como as cousas que dicías aos poucos días xa tiñen efecto. Entón, bueno, é ao mesmo tempo estresante, pero tamén é unha satisfacción. A parte diso, supuso digamos, unha nova aventura que me fixo medrar, non? Que me fixo ver certas cousas nas que eu non entrara, e fíxome perfeccionarme, e fíxome ser mellor científico. Como afectou a pandemia a súa labor de divulgador e de que maneira o uso masivo a causa do confinamento dos medios online abre novas perspectivas a este labor de comunicación coa sociedade? Bueno, os que somos divulgadores de sempre, eu levo moito tempo xa, pois o que nos fixo foi, claro, aprender. Eu tiña a vantaxa de que estaba investigando nese campo, co cal a min foime fácil relativamente empezar a contar o que eu xa estaba facendo, non? Entonces, para min foi fácil, sobre todo ir profundando en cousas que ao mellor eran da COVID, pero que non caían exactamente na miña investigación,
E para mí pois, foi bastante interesante meterme nesa parte. E curiosamente aprendín que a divulgación é máis importante do que eu pensaba. Non é que pensase que a divulgación era porque non fose moi importante, pero bueno, tampouco pensei que fora tan determinante. Pero claro, ao ver que empezaban a aparecer eses inspirados como a Miguel Bosé e xente do mesmo estilo, os negacionistas, deime cuenta de que a divulgación é moito máis importante do que parece. E, dende logo, tamén aprendín que estas plataformas que temos online, non? Como esta cámara que temos, estes novos mecanismos, son unha porta bastante áxil para comunicar as cousas, non? Lamentablemente tamén non son para comunicar o malo, pero por iso temos que ver que ten que haber unha compensación da xente da divulgación científica para intentar parar ese grupo de negacionistas. Que aprendiu nesta pandemia dende o punto de vista dun físico e como pensa que axudarán os datos a xestionar mellor futuras epidemias globales? Bueno, o que aprendín é que é moi importante ter un método de adquisición de datos o máis fiable posible, porque un ve como a mala calidade de datos sociais repercute nunha mala predición. Entón, eso, primeiro, non? A importancia que hai na sistemática dos datos. Despois tamén aprendín que o que era a maneira clásica que había para facer as matemáticas, as pandemias tiñan que renovarse. E, de feito, estamos facendo unha cousa nova para adaptarme ao novo sistema. Co cal, pois aprendín eso, tanto na parte experimental como na parte teórica, porque tuvemos que aprender a adaptarnos á nova realidade, non? Unha realidade que nunca víramos antes. De que maneira axuda a evolución da pandemia que a sociedade teña coñecemento sobre ciencia? Moito. Fíxate, por exemplo, hasta o mes de agosto, setembro, incluso outubro, a Organización Mundial da Saúde seguía dicindo que o virus se contaxiaba por pingas de cuspe que expelíamos a falar, non? Co cal decía, bueno, se te pasa un metro e medio, tampouco te vai a pasar nada, non? Porque as pingas, despois de todo, cando falas, caen ao chan. Pero, cando quedou claro que non é solamente polas pingas, sino que tamén é polo aire, e cando a xente se lle dixo que o virus se pode propagar polo aire, e que, polo tanto, en sitios como que estades vos, que son sitios pechados, que tedes as ventanas abertas, a veces, vale? Hai un risco de se estamos pechados nun sitio con moita xente dentro, e iso fixo que a xente tomara medidas moi importantes. De feito, unha das cousas que eu fixen na pandemia foi, con un compañeiro, deseñar un sistema para todos os colexios e institutos de Galicia, no cal o profesorado pon uns datos e o noso sistema dille canto tempo ten que abrir as ventanas. En función do clima que hai, se hai máis vento, hai que abrirlas menos tempo, se hai menos vento, hai que abrirlas máis tempo. Entonces, ese coñecemento foi fundamental porque cambiou totalmente a maneira que tiñamos de vivir e fíxonos prevenir pois, o que ocorre, por exemplo, cando estamos cerrados nun cuarto. Estamos botando aire para fora e se ese aire non se renova, a nosa posibilidade de contagio aumenta. Entonces, é importantísimo que a poboación teña claro como se propaga. E aí tes o caso, non? A ver que o virus se propaga polo aire e non por cuspe, como se pensaba antes, cambiou totalmente a maneira que temos de defendernos contra ele. Falou antes dos negacionistas da COVID. Como poden influir os bulos na evolución da pandemia? Pois lamentablemente moito, non? Como vos dicía antes, neste mundo novo no que a xente se comunica por redes, emerxe de maneira natural que certos pirados se poidan conectar entre eles e fagan un grupo, de modo que os negacionistas solamente falan con negacionistas, escríbense correos electrónicos, poñense whatsapps, escriben en redes sociais en Twitter, en TikTok, en Facebook, escriben entre eles e eles consumen o que eles fabrican, non? Entón, iso é moi perigoso e, polo tanto, hai que ter moito cuidado, non? Hai que empezar a pensar, e aínda que internet foi unha oportunidade para o mundo, ten certos perigos. Entón, ten que empezar a ver, creo, un maior control, aínda que isto é unha cuestión espiñosa, un maior control das redes, non? Eses negacionistas fan moito mal, porque realmente, como se encerran entre eles, poden ir captando novas persoas, ir comendo a cabeza a novas persoas, non? Porque
Isto é como un virus que se multiplica. Cada persona nova que entra no negacionismo vai empezar a soltar tonterías e ao mellor de cada 100 personas con as que fala, pois 2 ou 3 creeno. Entón ese grupo de negacionistas aumenta. Entón hai que poñer cortes a esa difusión de noticias falsas, non? Eso é algo que penso que a medio plazo os gobernos dos diferentes países van ter que controlar. Moitas grazas por participar neste proxecto. Grazas a vos.